Ola, son Cristina de primeiro de ESO e hoxe vou vos falar do libro Esmeralina, a pequena defunta, de Ledicia Costas. Este libro trata dunha nena chamada Esmeralina que vive no Hotel Fantástico e con seus pais e súa avoa. A nena era feliz no hotel ata que un día morre por mor da febre escarlatina. Morta terá que aprender a ser unha fantasma e afrontar a chegada de defuntos ao hotel. Contará coa axuda dunha araña, Lady Orer, para aprender a ser unha fantasma, e coa axuda dunha vaqueira, Nicotina, que a quere levar ao alén. Eu recomendo este libro, xa que me parece un libro moi entretido, considero que a linguaxe é adecuada, xa que penso que é fácil de ler e comprender. O meu persoaxe preferido é Esmeraldina, xa que considero unha nena moi agradable e divertida. Ledicia Costas é unha escritora galega, gañou moitos premios, como o Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil de España en 2015 pola súa obra Escarlatina, A cociñeira defunta, entre outros moitos. Aparte diso, tamén escribiu moitos libros para todas as idades, como Xardín de Inverno, no ano 2012, Golpes de Luz, no ano 2021, O Nero de Lume, no ano 2022, Adeus,